Ben, ben, tentando recuperar a Maxi e a, e a Pavel, que van por moi bo camiño, bueno, Maxi con normalidade absoluta e Pavel pase niño, pase niño, pero ben, ben. Todos os demais ben por ahora. Sí, no, no, estou convencido que van estar os dous. Salvo que nos pase algo de aquí a loi, espero que non. Seguro que van a estar. el del Madrid siempre es una siempre es una sorpresa, ¿no? Pero pero no, estoy no muy bien, estuvo no muy bien todo, yo creo que todo el partido con mucha fe, con mucha fe en la victoria, y mucho acierto en en los momentos importantes. Yo creo que fueron muy inteligentes en el último tramo del partido supieron jugar muy bien sus bazas, tuvieron acierto y también gracias a una gran defensa, bueno, pues pues consiguieron una de las grandes sorpresas del año, ¿no? que o Real Madrid va perder moi poquitos partidos. 41 rebotes, 42 libres. Sí, máis tiros libres, creo yo, ¿no? que hicieron. Yo creo que llegaron a hacer... Yo si no me Metidos, 51 tirados, ¿verdad? 51 de sí, no sé si será récord eso, también son muchísimos. Muchas faltas, mucho rebote de ataque. Eh, pero, bueno, es un factor importante, lógicamente pero yo creo que hubo otros factores más importantes a la hora de la victoria final ¿no? sobre todo lo que te decía cosas que tienen que ver con, con creer con la fe cada canasta celebrada como si fuera la última muy bien en el aspecto defensivo estuvieron francamente bien pero como lo habían estado hace poco en Bilbao por ejemplo que se les escapa un partido pues bueno nunca mejor de dicho en la última jugada tiene un tiro solo para ganar pero solo a tres metros del aro y se les escapa están compitiendo muy bien que cuidón que todavía lo, no, lo no hasta partido. O que bueno, es algo que hemos hablado muchas veces también. Eh, hablamos de que la liga es tan buena porque aquí cualquiera eh, puede ganar a cualquiera. ¿no? Entonces, yo creo que es una lección que tenemos todos aprendidas. Y cada año hay, hay, resultados como, como este o la derrota del, del Barcelona en en Sevilla, ¿no? A veces hablamos, coño, es que la Liga CB ya no es lo que era y tal, bueno, pero esto solo pasa en la Liga Endesa. Es decir, que cualquier equipo puede ganar a cualquiera. Yo creo que son jugadores ya muy veteranos, muy expertos, Salgado, Nacho, bueno, no, no, quiero recordar toda la plantilla para saber que si quieren ganar en Santiago se tienen que poner y seguro que vienen con, con esa mentalidad. que me costa moito traballo facer ese tipo de, de valoracións. Penso que é demasiado pronto, non? Indo, vamos a facer ahora bueno, un tercio de liga, máis ou menos, pero cando remate a primeira volta saberemos todos onde estamos. Hai que ten en conta que estudiantes eh, perdeu durante as últimas seis xornadas a Bircevich, que ten que ser un xogador importante para eles no xogo interior, por exemplo. Eh, bueno, o seu escolta americano os últimos partidos está a non xogar, é dicir que aí van a ter un un reforzo tamén tamén importante. <coughs> entón, agora ao principio, con tantas lesións, tantas caras novas, facer unha valoración de onde van estar os equipos eh é complexo, non? Pero bueno, estudiantes e estudiantes e e bueno, pues, un equipo que é capaz de gañar ao Real Madrid eh ben indicativo de de quen é o equipo madrileño. por, eh, por os bases, que Sí. cinco inicial. Bueno, pois pues, que cada decisión ten un montón de, de factores, eh, porque ten, son factores propios, factores dos, eh, dos rivais, factores do ritmo de, do encontro que queremos ter en ese momento, quen está enfrente, cada cambio, cada decisión, eh, intentamos tomala en torno a diferentes factores. Houbo que ten o baloncesto que non importa que xaías no cinco inicial porque o segundo inmediato podes vir para para o, a, para o banco, non? Entón a calificación de titular ou, ou suplente non non existe. Para nós, eh a dirección do obradoiro do 1415 leva a tres xogadores, non? E, e bueno, e os tres poden xogar e participar, pois uns días uns, outros días outros, non? Eh como se decía, nós non temos ese cartel de titular ou suplente. Iso é, bueno, noutros outros deportes é máis habitual, pero non no baloncesto. Sí, sí, xogou máis no, no último partido, por exemplo, aquí contra Canarias, xogou máis. Tamén Rafa outras veces empezou de, de, de titular e, e agora empezou no, no, banco e non sei o que vai a caecer dentro de un dentro dun de mes ou dentro de unha semana ou o próximo sábado, non? Eh, Alberto leva tres partidos de titular e os últimos dous non, habí, non salira, quitón si saiu, que se nos ponemos a valorar cada cambio e cada participación dos xogadores por minutos, teríamos que votar horas e horas, non? Si, sí, no, no, está claro que Salgado e Nacho son dous xogadores eh básicos para eles, non básicos por por os puntos que anotan, polos puntos que dan. A verdade es é que Jaime está xogando nos dous postos, non? Porque está a xogar de basista, a xogar de escolta por por o que falamos da Baixa de, bueno, a Baixa, non? Bueno, se si a Baixa fai un partido, fai dous, non? De Nunali e penso que está a xogar francamente ben nessa posición. Eh liberado de de cargas de dirección e aí aparezo mellor o millor Jaime, porque é capaz de anotar a longa distancia, é capaz de xenar co seu eh un, contra un colla toda a pista o base rival co cal libera Salgado de de, de ese traballo e Salgado queda máis fresco para para o ataque, pero está claro que os xogadores da experiencia e veteranía destes dous é eh, básico e Jaime e inda que que seña moi novo e cun futuro esplendoroso xa leva anos de sobra no no estudiantes para ter tamén galós, non? Son estudantes sí, que manopasado con moitas variantes. Si, no, sen, sen dúbida, sen dúbida. Estudantes eh, bueno, pois eu penso que nos farán como fan todos os anos a Box and One con Alberto Corbacho, farán Triángulo e Dous cando este Adán e cando este Alberto xuntos na, na pista, como facía o ano pasado con Ben e Alberto, pois farán a zona 2-3 e a zona 2-3 matchup, xuse un adestrador que domiña perfectamente o uso das, das alternativas e seguro que as vamos ver aquí,

non me preocupa que perdamos rebotes de ataque, porque é normal, ¿no? que los pierdes, todos os equipos pierden, X eh, por, por partido, pero sí hai, hay algunos que, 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 que deberíamos hacer nuestros, ¿no? pero non solo los interiores, ¿no? porque a veces cuando hablamos del rebote solo hablamos só hablamos de los pivots, ¿no? yo creo que el trabajo del rebote, como el trabajo del balance, es de todos los jugadores. Y el otro día, por ejemplo, en la puesta en escena del partido, los primeros cuatro ataques de Zaragoza se duplican, ¿no? Tienen ocho ataques, no cuatro, porque perdemos cuatro rebotes de ataque consecutivos. Algo que arreglamos en la, en la segunda parte, ¿eh? algo que arreglamos en la segunda parte, porque, si no me equivoco, perdimos doce, y puede que fueran ocho en la primera y cuatro en la segunda, ¿no? Y alguno de la segunda es de tiro fallado, rebote, ¿no? Que realmente, aunque sume como dos, es un, Es un, solo es un rebote, ¿no? Pero sí, si sí es, sí es algo donde no podemos fallar. Cuando hablamos de tener un mal día o un buen día en el tiro, el otro día en la primera parte también estuvimos bastante acertados no así en la segunda. Pues cuando hablamos de eso, de meterlas o no meterlas, siempre hablamos de hay que ser buenos en lo que no tiene que ver con, con el talento, ¿no? Y, y bloquear el rebote, en eso tienes que ser bueno todos los días, igual que en el balance defensivo. Bueno todos los días, ¿no? Tiene que ver con el esfuerzo y la lucha. El otro día no, no salimos... o no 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 estuvimos tan bien como deberíamos. Yo creo que fue una de las de las lagunas del partido, ¿no? Bueno, ojalá supiera una que la respuesta fuera así, seguro que es esto. No estamos concentrados, no, pues a veces es que la falta de costumbre a lo mejor de de, de que el rival con el que te enfrentas cada día en la semana en, en, tu compañero pues no carga tantas veces o no es tan fuerte como puede ser Katic o como puede ser eh, Pera Tomás, por decir un exterior y un interior ¿no? Eh, yo creo que es, muchas veces tiene que ver con eso, pero también tiene que ver con el deseo tiene que ver con saber que la, la defensa no se acaba hasta que no reboteas ¿no? Pues el tuvimos acciones muy, muy, muy buenas defensivas e caramba, mae, en el último momento se te iba el balón y tenías que volver a empezar y creo que son pues en la primera parte son 11 puntos de rebote de ataque, lo que nos cuesta el esa faceta del juego. ¿Qué valoración faz no estado actual do, do equipo, porque parece que cando gañades bomba que a lo mejor se prestan... claro. a gente analizando que, que, si que número de con el... Sí, claro que estoy moi contento, que, que estamos nunha posición moi boa para ser quen somos, non? Pero bueno, para, para nós eh, nós non temos xogadores novos, nós non temos moitos xogadores novos, nós non temos un presuposto baixo, nós non e sempre é o mesmo. Como a Zaragoza perder por oito. Bueno, Zaragoza é unha pena que perdemos, como perdemos, loxicamente e a min gustaríame que competiramos un pouco máis e tivéramos algunha opción de de gañar o partido, pero como cando me preguntan por que non gañamos fora, non? E se si non me equivoco, pois pues Murcia outro día perdeu a imbatibilidade, non? Na casa con Unicaja, con o equipo de Euroliga, pero ata aquel momento ninguén gañara ali. Gañamos na, casa do, do Joventut e perdimos na pista de un equipo de Euroliga como é Valencia, de un equipo de Eurocup como é Zaragoza, de un equipo de Eurocup como é Gran Canaria, e queda malgun, eh? eh pero quero dicir, Como non gañache de salina, na pista do Valencia, unha pista do Gran Canario, unha pista do... Bueno, nos intentámolo, non? Pero a nosa realidade, a nosa realidade. E a veces non poñemos en valor esas cousas, non nos damos conta de, de quen somos, non? E non hai que esquecer que outro día en Zaragoza xogamos con dous xogadores menos, moi importantes para nós, Maxi Clever e Pavel Pumprala, moi importantes para nós. Bueno, ya pero, bueno, ya, ya tal, ya pero, non? Que son moi importantes para nós, claro, e perdes por catro canastas, que ao final son 1 2 3 4 8 puntos.